na Galicia deses períodos, o sea que está claramente demostrado. Primeiro porque na fonte antigua se di claramente dos povos que prerromanos en Galicia hai célticos e non célticos, e das palabras que aparecen en latín hai algunhas célticas e non célticas, ¿no? Tanto nomes de persoas como nomes de castros como divinidades, etc., así como a toponimia hasta o día de hoxe. De feito, no galego medieval entran tamén elementos celtas. Logo, sempre hai alguén que di, bueno, que na arqueoloxía non se demostra eso. Bueno, pois hai que sí, non? Hai que di que sí, que naturalmente hai elementos arqueolóxicos, igual que se di para a época megalítica, que se atopan no resto da Europa atlántica de influencia céltica. Pero de todas maneiras se acepta máis facilmente a influencia en sistemas políticos, etc. De todas maneiras, insisto no que decía antes, é moi difícil que haxa unha lingua e unha cultura celta, e cando falo de cultura incluo a religión, na cultura castresa os elementos destes, e que eso non supoña que detrás hai unha diferencia de tipo etnolóxico que incluya a cultura material, porque non se pode explicar a cultura sin a súa base material e viceversa. Conclusión, eu creo que é evidente, porque pues, se está dicindo que os celtas na Galiza antiga chegaron en escaso número en comparación coa meseta, por exemplo, coa Galia, etc. Pero en contraposición a eso, pois tamén se trata dentro das linguas e culturas indoeuropeas, a céltica é a máis definida, é dicir, que ten a máis homoxénea entre sí, a máis definida tanto do punto de vista da lingua, religión e os outros aspectos da cultura. Por lo tanto, escaso número, pero non sería a despreciar a influencia que poideron ter. Sábese que se adaptaron na época, na Edade de Bronce, se adaptaron na Edade do Ferro, a sociedade que atoparon aquí na época megalítica e logo que atoparon aquí na época castresa. Hubo unha incursión ao principio da Edade Media, falarei dela despois, e tamén se adaptaron á sociedade medieval que estaba en proceso de formación. Conclusión, que aquí supoñemos que houbo antes de Roma unha lingua céltica, porque eso é común a toda Europa, pero que ao mesmo tempo, como mínimo, hubo outra lingua indoeuropea que pudo xogar o papel, que xogou o íbero, o idioma dos íberos, cando se xuntaron cos celtas para constituir o que se chama tradicionalmente Celtiberia. Non sabemos demasiado sobre as linguas prerromanas en Galicia, pero podemos dar por feito de que había unha presencia céltica e cando menos de unha ou máis linguas indoeuropeas. Conclusión, que os celtas foron un componente máis da cultura do castro, pero nada despreciable, porque justamente representa esa conexión atlántica tan importante para a época. E, por lo tanto, sabemos que hai castros celtas e non celtas, hai etnias dentro dos povos, dos poucos, hai etnias, algunha delas que os cronistas da antigüedade romana definen como celtas, claramente, e sabemos tamén que esa influencia céltica foi maior no norte que no sur, é dicir, na Galicia actual que no norte de Portugal, sempre minoritaria. Decía que eu iba a comentar que hai unha influencia tardía nos séculos V e VI de inmigración celta, dunha migración de celtas que veñen dende o sur de Inglaterra e se instalan unhas colonias no norte de Lugo, formando un obispado ali e que se chamou Britonia en o seu momento e que agora é unha parroquia do obispado de Mondoñedo.
Entón, nese momento tan importante do reino suevo, en definitiva, pois esta presencia tardía celta, pois un pouco consolida e un reflexo, consolida ese componente celta, neste caso xa no inicio da cultura medieval. Bueno, os que coñecemos como folclore celta é máis ben un produto como que non chega na antigüedade ata máis alá da Edade Media, pero hasta a Edade Media continuou esta relación atlántica e que nos vincula ao mundo celta e ao mundo indoeuropeo en general. De todas as maneiras, esa cultura castresa de que estamos a falar, con un componente celta, con unha conexión atlántica, logo reforzada ou sustituída en parte por unha conexión mediterránea a partir dos fenicios, pois eso naturalmente entra nunha etapa de dinamismo propio, de desenvolvemento autóctono, que será o característico da identidade castreña. Bueno, eu creo que os colegas que estudian ese período teñen razón cando afirman que é o período, digamos, máis específico da formación histórica de Galicia, salvo o período medieval, que é o clímax decía, o momento álxido deste proceso de constitución da Galicia histórica. Entonces, nese momento, ese noroeste castreso adquire carta de naturaleza coa conquista romana, porque bautiza como Galaecia a este territorio con unha cultura común, que é a cultura castresa, que os chamamos, tan definido e pues, como para alcanzar ese grau de provincia dentro do imperio, diferenciado do resto da península e do resto de Europa, porque nese momento, digo, xa se mantén a relación co Atlántico, pero hai unha relación moi forte, eso sábese pola cerámica que se atopa nos castros, co mundo mediterráneo, e naturalmente cando Roma, o século anterior a Cristo, vamos, cando Roma conquista a cultura dos castros e bautiza como noroeste peninsular como Galicia, pois eso supón tamén a apertura á meseta, non? A través das vías de transporte terrestre creadas polo romano. Pero nese momento xa os galegos éramos moi distintos, e non só non cambiamos baixo Roma, sino que baixo Roma a cultura castresa alcanza o seu desenvolvemento máis elevado, o cual é outro paradoxo da historia. Bueno, a identidade castreña, pois os arqueólogos a definen polo tipo de aldeas fortificadas dos castros, o uso da pedra, que incluso nos castros máis antigos pois non se empregaba madeira ou pallabarro, en fin, algún outro material, en fin, que desaparecía co tempo. Se empeza a usar pedra. Tamén as casas circulares son propias do noroeste peninsular, o tipo de xollas e outros elementos moi específicos do noroeste peninsular, o que bautizarán como Galaecia os romanos. Na epigrafía, Gerardo Pereira, meu colega de Antiga, estudiou nas inscripcións en pedra das lápidas romanas, nas lápidas en latín dos primeiros momentos da ocupación romana, pois aparecen datos para estudiar a estructura político-social castreña, o cal non é todo un privilexio, porque
nas lápidas e na epigrafía do resto da península nos atopan datos que permiten identificar a cada persoa, se son indígenas, claro, que é o que nos interesa, por a etnia que pertenecen, o popule e o castro, castelo que se di. Bueno, os castelos serán outra cousa, pero se utiliza castelo, os castros, que será a unidade básica da sociedade castrexa, como era obvio, pero claro, polo hábitat, pero que é fundamental confirmalo, obviamente, naturalmente, polas fontes, neste caso, arqueolóxicas. Non sabemos moi ben, xa o dixen antes, se había ou non unha lingua común entre os castros de diferentes etnias conectarse entre sí, comunicarse entre sí. Pode ser, pero non hai datos como para confirmarlo. O que sí sabemos é que o latín vai servir como lingua vehicular para conectar a cultura castrexa entre sí. Isto, máis as vías interiores que construyen os romanos, permitirá e o comercio e etcétera, e o desenvolvemento do comercio e etcétera, e da agricultura, permitirá decir o que antes falábamos, é dicir, que paradoxalmente o momento de maior desenvolvemento da cultura castreña é no século romano, entre o século I e o século IV. De feito, López Cuevillas fixo o seu libro sobre a civilización céltica de Galicia en base a 6 castros excavados que había naquele momento, que era moi pouco, nos anos 50 do século pasado, e eran todos eles, ao parecer, eran castros da época romana, o cual quere dicir que a ocupación romana introduzo cambios administrativos e que diluíron os populi, é dicir, as etnias internas da cultura castrexa, pero tamén iso favoreceu a súa unidade. As civitas, por un lado, e os foros, por outro, como centros de administración de tipo comarcal, etc., que se superpoñían a esa realidade indígena castrexa e permitían, paradoxalmente, o seu maior desenvolvimento, pero non deixaban, claro, intactas esa cultura. Pero os cambios que producían eran os cambios para unha maior homogeneización, porque fora do latín non houve unha imposición maior que podía alterar o dinamismo da cultura castrexa, e o latín mismo foi utilizado mentras durou a cultura castrexa como nexo de comunicación prioritario, bueno, un latín provincial, un latín xa con elementos indígenas, etcétera, que é, digamos, a referencia máis antigua que temos para un proceso que conduce ao romance e ao galego escrito. Ben, entonces, pois aquí temos un megalitismo moi diferenciado, unha cultura castrexa aínda máis diferenciada, e que non só sobrevive, sino que se retroalimenta con Roma para desenvolverse máis aínda. Con todo, Galicia é a primeira forma institucional, político-institucional, que ten o espacio histórico do noroeste peninsular, non? É dicir, Galicia é, por un lado, un recoñecemento da cultura castrexa, vamos, do carácter diferencial de unha sociedade preexistente, pero por outro lado tamén, claro, é unha administración que falei das civitatis, falei dos fórums, e agora hai que falar dos conventos, que culmina a estrutura administrativa romana, pero que sempre sobre a base de respetar e aproveitar por parte da administración imperial e as realidades
étnicas anteriores. Entón se forman 3 conventos, un convento lucense, un convento bracarense e un convento asturicense. O convento lucense é a Galicia actual, capital Lugo, evidentemente, donde sabemos que había máis influencia celta, porque claro, cando forman 2 conventos distintos para administrar a provincia Galaecia, 3 conventos distintos, es que eles son conscientes de que existen realidades colectivas, comunitarias, étnicas distintas, e sabemos que o que hoxe a Galicia actual, principalmente o convento crucense, pois ten polo menos unha connotación máis céltica que o sur bracarense, donde por outro lado ten unha connotación máis romana, porque os romanos entran por Lusitania, por o sur, e polo tanto é a parte máis romanizada da Galaecia, o sur, non? E logo o asturicense, que recordades que esa cultura de todo o noroeste incluía parte de Asturias e León. Entonces esa Asturias e ese León para os romanos formaban parte de Galaecia e aparecen reunidos tamén nunha circunscripción administrativa distinta ao convento asturicense, non? O cual facilitou que posteriormente, cos esos centros de poder que se forman, primeiro o rei de Asturias, primeiro o rei de León, se transformaran en 2 reinos distintos. O nome de Galaecia sale de unha das etnias que existían anteriores a Roma, que se chaman os Galaeci, que o nome serviu para definir toda esa rexión, e de Galaecia logo se pasou a Galiza e Galicia, ¿no? nos tempos posteriores. Parece ser que o nome de Galaeci non aparece despois da ocupación de Roma, non aparece máis. O último momento, o canto do cisne, é na batalla contra Bruto no século II a.C., cando o general Bruto pois consigue derrotar a un exército e entra de lusitanos apoyados por Galaecis, di Estrabón que morren nesa batalla, nesa batalla morren 50.000, pero 60.000 Galaeci. Bueno, logo entra en Galicia pola Limia, e ainda se celebran ali eso como unha festa de tipo romano, ese momento que entra Bruto, etc. E polo tanto a Bruto será coñecido como galaico despois por o seu triunfo en ocupar, e o seu éxito en ocupar o que era a parte noroccidental da Península Ibérica, que se viña resistindo ao poder romano. Ben, Roma, aparte de unha administración e de unha unidade política institucional, nos deixou, xa dixemos, o latín, que non só serviu para unificar a cultura castrexa no seu momento de maior esplendor, sino que serviu de base remota para nos séculos seguintes unha evolución que chegou dese latín vulgar, que chegou nos séculos seguintes ata o galego portugués. Tamén, aparte das comunicacións, resumindo, Galicia deixou de estar tan illada da Península Ibérica a partir de Roma, e internamente conseguiuse unha unidade que a cultura castrexa non conseguira, porque non consta que os castros estuveran jerarquizados entre sí, e independientemente de coalicións circunstanciales entre etnias diversas para enfrentarse ao romano, non nos consta para nada que houbera fora da unidade étnica, que ademais non tiña que ver co lugar onde vivías, non? Se pertenecías aos límicos ou aos galeci, pois podías vivir noutro lugar que naquela espacio onde se asentaban un maior número deles. Por tanto, non había unha unidade institucional que será aportada por Roma, igual que o idioma, igual que as comunicacións e as cidades. Aunque
foron poucas, importantes realmente Lugo e Braga, a capital do convento lucense, do convento bacarense, Astorga tamén, e despois Chaves tamén, etc. Pero poucas cidades nun mar inmerso nunha sociedade fundamentalmente campesina, como será incluso toda a época, toda a sociedade medieval, incluso cando o mundo urbano se recupere a partir do século XI, XII e XIII. Por lo tanto, tamén é unha realidade nova nunhas sociedades históricas de base campesiña, pois a instalación de cidades. Insisto que se trataba de as capitales dos conventos, fundamentalmente das demarcacións administrativas, simplemente. Pero foi, como pasa moitas veces coas conquistas, pois violencia e ocupación, pero tamén as poboacións sometidas acaban triunfando cando, por exemplo, os castresos logran alcanzar o máximo esplendor como cultura baixo Roma, e logo cando se crea desde o punto de vista institucional, idiomático, comunicación, mundo humano, as bases do que, pasados os séculos chamados oscuros, será o renacemento medieval, co que se completará, no que se completará, que significará culminar o proceso de formación nacional, que, como todos os temas que nos poden interesar históricamente, pois avanza así, con pasos adiantes e pasos atrás, porque hai momentos de recesión neste tipo de sociedades e de tipo de culturas que se foron sucedendo, pero sempre se pode establecer eslabón unha cadea que vai dende o megalitismo hasta a formación de Galicia na época medieval. Aunque logo non é... hai colegas que din que se pasa, pois eu que sei, dos castros aos castelos, dos castelos aos pazos. Logo hai que facer un análisis concreto en cada caso, porque eu coñezo naturalmente a formación do sistema de fortaleza na época medieval, e efectivamente algunhas delas están en lugares onde antes houve un castro. Non é casual, naturalmente, pero tamén hai igrexas que se construíron donde antes hubo castros tamén, porque eran lugares altos, etc. Outros quedaron abandonados. Pero sempre hai, como falaba do componente celta na cultura castresa, sempre hai algo da formación económico-social anterior, da cultura anterior, na formación económico-social e cultural seguinte. E é o que explica que esteamos a falar de un país que se formou ao longo dos séculos, como tantos outros. En uns casos chegaron a formar idiomas separados e outros non, porque todos concluo por onde empecé, todas as rexións que coas nacionalidades históricas constituen España o Estado de autonomías, pois teñen unha historia, e unha historia que tamén se pode escribir como a que nos decíamos aquí, que pode vir tamén dende moi atrás. Nuns casos máis conectados co Atlántico, outros como no sur e no leste da península co Mediterráneo, e outros nesa posición central que sempre tivo a meseta para asumir, para integrar pois tamén todas as novedades, as emigracións que recibiu de outros lugares moi separados do mar, etc., pero tamén esa posición central que lle permitiu ao longo dos séculos a Castela, pois sendo unha